chega unha idade na que ou temos clara unha vocación ou moitas veces necesitamos de axuda para poder orientarnos pro futuro laboral e académico. É a idade que teñen estes 15 mozos e mozas de Cambados de entre 14 e 18 anos que forman parte do programa Deseñando o teu futuro da Consellería de Xuventude. A través destas visitas, pois que abran os ollos, porque ás veces, bueno, pois nos podemos facer unha idea do que pode ser unha profesión e despois cando a vemos en directo, pois pouco ou nada ou moito ten que ver ca idea inicial. E polo tanto, bueno, pois o que pretendemos é eso, facilitar unha ferramenta que lles permita de algunha maneira pois decidir o que queren ser de maiores. Como vemos, hoxe tocou visita a lonxa de Tragobe, onde descubriron as entrañas do traballo diario na rula. A visita do porto incluye asistir á subasta ou ben visitar a lonxa para explicar todo como se realizan todas as ventas, tanto de marisco como de peixe, identificar todos os produtos e explicar de que tipo de pesca proceden. Saber máis ou menos como son os trabajos primarios, saberlo máis de cerca e aprender e saber lo que la gente, como trabaja la gente, el esfuerzo que tiene. Pois que non é fácil, hai que estar nada máis que aparezca o sol xa estar aquí, recollendo peixe ou marisco, en caixas, mirar se está limpio, se está sucio, se está vivo, se está morto. Aínda que de momento Carlos e Alicia parece que sentiron máis atracción por outras profesións que coñeceron ao longo do verán, todo indica que a lonxa esta mañá non acabou de convencelos. Hai algo que te chamara a ti a atención para o teu futuro? A biblioteca. Mellor que na lonxa? Sí, non vou mentir. Yo fui a la guardería y la verdad es que me gustó mucho, mucho. En plan, fue una experiencia muy, muy bonita, en plan, los niños y todo eso. Pero, no sé, yo tampoco tengo claro lo que quiero ni nada. No programa Deseñando o Futuro colabora tamén a Concellería de Xuventude da Capital do Albariño.